dicir, eu non creo moito nesa maneira de escribir chamada social, dicir, abertamente social. Creo que a literatura en sí é social, non ten que reivindicar ese aspecto, xa é algo que ven de seu. Como dixo Monse, con moita razón, además, é unha novela de formación. É dicir, Leandro é un rapaz na novela, vaise... Bueno, non sei se é unha novela. Non sei se é unha novela. Eu creo que é un poema. Prosa e unha certa extensión. Non sei se se axusta o que é unha novela realmente, teño as miñas dúbidas. A primeira redacción deste libro era o doble, tiña o doble de páxinas. Isto ten 140 páxinas. Mais ou menos, 130 páxinas. Bueno, pois tiña como 300 páxinas. E o que fixen foi quitar. E quitei tanto que ao final quedou un libro pequeno. Creo que por peso de papel non pode ser. Se a decisión foi esa, pois mira. Sí, tiña unha ou dúas partes máis o libro. Fuillas quitando. É dicir, actuei como un contista. O que decía Dieste, que o conto ten que ter o mínimo imprescindible. Ou Horacio Quiroga, ou outra xente, non que escribe contos. Por lo tanto, que eu non sei hasta que punto, isto é unha novela. Non sei hasta que punto. Sí que ten un fío conductor, que é a salvación de Vilanova de Amarante, que é unha cidade, que é unha mestura de cidades. É unha mestura de Mondoñedo, de Betanzos, incluso de Bella da Coruña, de Pontevedra, sobre todo cidades galegas, non? Pero sí, é curioso, non? É dicir, é un libro que tiña moitísimas páxinas. Foi un quitando. Por exemplo, na edición original, na primeira redacción, era moi gracioso, porque... Bueno, non estou seguindo o libro. Era moi gracioso, porque aparecían uns señores con gafas de sol, que eran uns burócratas, que chegaban a Vilanova de Amarante para investigar o caso Copaca. Pero claro, ao final non me encaixaba moito eso. Non era capaz de darlle a forma. E dixe, mira, tiro moito. Queimei eso. Bueno, queimei, eliminei. Andará por aí. Eu escribo en libretas escolares. Non escribo en ordenador. O ordenador é o final. As libretas escolares, pequenas, escribo. Primeira redacción. Depois vou pasando. E fui quitándolle cousas. Eu creo que o libro, non sei se ten moitas virtudes, pero unha é que non lle falta nada, creo, e non lle sobra nada. Incluso está lle o podei demais.